este tema concretamente chamase Ninguén, e é un pouco unha crítica a isto de que na vida hai que ser alguén, na vida hai que ser alguén. Eu estou esperando a que alguén me explique que é ser alguén e que é ser ninguén, non? Entón, eu creo que o mellor é non ser ninguén, ou sea, ser ninguén para poder ser o que sempre soñamos ser e ter moi claro que non temos nada que demostrarlle a ninguén.